Poucas cousas hai en Vigo que fagan 100 anos, unha delas é o Mercado do Calvario, un dos máis grandes e concorridos da cidade. Construído cando Lavadores aínda era concello independente, o mercado é un dos referentes do barrio que tamén acolle feiras de arte e concertos. En agosto de 1925 abría as súas portas o Mercado do Calvario e xa non as pechou. Unha exposición na Rúa Peonil lembra todos os fitos históricos deste carismático barrio. A bisaboa de Laura Fernández Graña e a súa irmá montaron un daqueles primeiros postos en 1925, que logo herdaron a súa avoa e a súa nai. Foron testemuñas de todos os cambios habidos no mercado. El mercado era un mercado que eran los portales de hierro, los puestos eran los primeros, yo no recuerdo los de hierro, pero recuerdo los de piedra. Después de piedra pasó a azulejo, a ladrillo azulejo, y luego pasó a esto, a acero inoxidable. Sandra Franco herdou este posto da súa avoa, que aínda segue a vir ao mercado aos seus 91 anos para ver como marcha o negocio. Sí, se pode todos os días. A calidad que vendemos, o produto que ten este mercado, a xente que traballamos nel cada día. Sandra ten produto hiperlocal de Bembrive, pezas exóticas chegadas do outro lado do mundo. A súa clientela, como a da praza en xeral, agradece a calidade e a proximidade. En certas cousas me gusta o mercado, máis que o súper. O pescado, a carne, me gusta o pescado, a fruta tamén, todo. José Manuel García rexenta este posto desde hai 47 anos. Antes tiñan menos competencia. Cambiou. No seu día había un supermercado acá arriba que se chamaban Aladino, había outro e nós estábamos a tope. Vendíamos máis. Agora está máis vacío porque hai moita competencia. Este mercado é o elemento aglutinador do barrio, celebra mercados da arte e concertos. O obxectivo dos seus xestores é durar 100 anos máis. Intentamos, aparte, de alguna maneira que estes 100 anos se podan transformar en outros 100 anos. O sea, digamos, a visión global dos comerciantes é poder continuar ca actividade, poder seguir adiante e poder facelo. Son tempos complicados, os mercados sufren, digamos, un gran problema para poder continuar con a súa actividade debido moito pola falta de relevo xeracional. Longa vida ao Mercado do Calvario, que soubo manter a súa esenza e crear tamén unha nova identidade propia.